Máis de 25.000 nenas son casadas antes da maioría de idade. Coas nenas para todo como contas cos nenos. As nenas tamén contan. Mudando o presente, estamos tamén a mudar o futuro. Estes son algúns dos chamamentos á igualdade entre nenos e nenas que se deixaron escoitar no Salón de Plenos de Ribadumia. O Concello conmemorou con alumnos e alumnas do CPI Julia Becerra Malvar o Día Internacional da Nena. O que temos é que todos buscar a igualdade e todas as nenas tendes que traballar pola igualdade entre homes e mulleres e sin ningún tipo de duda e sin ningún tipo de e polo tanto, dende o Concello de Ribadumia, un concello pequeno de 5.000 habitantes, pois queremos poñer o noso gran área para que se consigan esos obxectivos. Con este compromiso por traballar pola igualdade, o Concello adheriuse ao manifesto impulsado dende a Federación Española de Municipios e Provincias, un texto co que se apela a igualdade de oportunidades e a eliminación da discriminación machista tamén nas idades temperás. Recordamos a importancia de seguir traballando en medidas desde marcos de actuación integrais, donde a transversalidade sexa un feito e impregne todas e cada unha das políticas locais. Equipados con cartaces e coa mensaxe ben aprendida, os cativos do Becerra Malvar quixeron amosar a súa concienciación e compromiso con esta loita. 140 millóns de nenas e mulleres en todo o mundo sufriron a mutilación xenital feminina. Por que elas? Porque elas non son o problema, elas son a resposta. os nenos, ao igual que as nenas, teñen unha fonte de poder, enerxía e creatividade. Cando se detén a violencia contra as nenas, Estas poden mudar o mundo para o mellor. Este día tamén se conmemorou no resto de concellos adscritos ao CIM do Salnés. Cambados, Vilanova e Meis sumáronse a esta denuncia das desigualdades das nenas polo simple feito de ser mulleres. Ademais, as fachadas das casas consistoriais iluminaranse de cor rosa.